A Xunta prepara o desdobre do acceso a Sanxenxo pola vía rápida dende a Lanzada. Hoxe anunciouse a licitación da obra que conta cun orzamento de case 335.500 euros. As empresas interesadas terán ata o 5 de abril para presentar ofertas. Deste proxecto de mellora da capacidade do enlace da saída da vía rápida do Salnés cara a PO 504, que é a entrada en Sanxenxo, unha obra que ten o obxectivo principal de mellorar a fluidez de tráfico, evitar retencións que causan incomodidades a moitísimos usuarios. Do orzamento total, preto de 20.000 euros destinaránse a sufragar as expropiacións necesarias para esta obra, que afectan a 7 propietarios. O obxectivo do proxecto é aumentar ata nun 40% a capacidade e mellorar a fluidez do tráfico. Ampliaremos a capacidade na saída da vía rápida, melloraremos ese radio de xiro que é complicado a día de hoxe, eliminaremos ese stop que fai que haxa retencións cara a vía rápida e tamén a maiores haremos un carril adicional na PO 504 ata chegar a propia rotonda. Está previsto que as obras comecen despois do verán e contan cun prazo de execución de 12 meses. Segundo o alcalde, trátase dunha actuación que terá un importante impacto no tráfico en Sanxenxo, sobre todo na tempada de verán. Sobre todo en temporada alta, desde o Grove, cando veñen para aquí, por a saída das praias é un caos. Esta é unha actuación que parece unha actuación pequena, unha cousa sencilla, unha actuación importantísima. Etel Vázquez indicou que a actuación prevé levarse a cabo de xeito paralelo dunha solución para a ampliación da vía rápida do Salnés. A conselleira lembrou que se trata dunha das zonas de Europa que concentra máis figuras de protección ambiental, o que limita as posibilidades de actuación sobre o territorio. Así as cousas, a titular de infraestructura sinalou que a Xunta continúa traballando co obxectivo de atopar unha fórmula axeitada para acometer a ampliación.